Aquí ahora non hai barcos. Entonces había, nos tempos de que eu era nena, vamos, xoven, pois había o barco de meu primo, había o barco de meus tíos, eran, xa non che conto cando era meu abuelo, nin cando era a xente que era como meu abuelo, que tiña moitos máis barcos. Pero que eu recorde, había 4 ou 5 barcos aquí. Era a vida, pois tamén era bastante agitada, había moita, porque date conta que os barcos de baixura, daqui, cada barco levaba a 30 homes, polo menos. Entonces había un movimiento moi grande de xente. Viñan xente mariñeiros, pois viñan de Pollo, viñan de Campañó, viñan de todos os sitios, viñan ao mar. E había moito movimiento. As tabernas tiñan moito auge, sí, había 3 tabernas abaixo, e sempre tuveron moita fama, o de Pazó, a fábrica de Pazó que estuvo aí, pois de motores de barcos, tuvo sempre moito auge, e aquí sempre hubo, e botiños pequenos había un montón deles, da Rapitilla, iban ao Bou, a Rapitilla, iban as Ollas, había moitos barcos pequenos, moitos. No, eran casas pequenas todas, do máis baixo e piso, eran todas as casas, baixo e piso. Era un barrio chulísimo. E agora, francamente, todas as casas tiñan, por a parte de abaixo, a nosa, de miña abuela, que vivíamos abaixo, era o piso, por Nodales era o piso, pero por a parte de abaixo era a bodega. A chabola, vamos, que lle chaman. A chabola que era onde guardaban os cousas, os aparellos, esas eran as chabolas. E os oficios que facían aquí, as mulleres que vivían aquí, de que traballaban principalmente? Na plaza. As que vivían aquí traballaban na plaza? As que éramos do barrio, todas, pois na plaza. A maioría, outras no Mansita, te acordas que te preguntaste, Mansita e Malas Hermanas, traballaban no carbón. Había outras que estaban a servir en casas, outras moitas lavaban para fora. Iban ao río a la de Juan e lavaban para fora. Outras, sí, pero a maioría eran da plaza. E non había outras da parte de arriba do barrio? Como era o do barrio da Mombela? Ai, non, ese era un barrio, ese é un barrio aparte, como digo outro. Era todo de mareantes, desde o Puente do Burgo para baixo. Pero despois, cando xa eu era unha chavala grande, xa empezaron, porque antes non sabías de distinguir o que había e o que non había. Digan, a Morera de arriba, a Morera de abaixo. E tens que, ti di que eres da Morera de abaixo, porque, claro, na Morera de arriba, pois había outro ambiente, non sabes? Entonces, ti decías, non, eu son da Morera de abaixo. Daquela, a muller, se o home lle marchaba ao mar, ela moi casera. E as tardes, os domingos, por exemplo, pois se entretenían con casadas contra solteiras e xogar ao lipe na calle, na parte de abaixo. Non sabes, o lipe era un pau con ese era máis que xogaban as casadas, as solteiras ou as rapazas que éramos nós con elas. Pero depois non, depois outra cousa nas casas, era porque a que máis a que menos tiña fillos, tiña que coser, tiña que aquelar, que pola semana non podía facer, tiña que facelo o domingo. E quen manexaba a economía? Bueno, eu creo que máis ben as mulleres, no sentido de que era a que estaba na casa sempre. Sí. E ganaban pa casa? E ganaban pa casa tamén, traballaban e ganaban pa casa. Porque era todo como, o barrio era como unha familia todo grande, comprendes? Eran todos máis ou menos. Si, a moita xente a conoces polos motes e non polos nombres. Porque claro, non sei por que os poñían. Poñían os motes, unha porque perdeu o molido, puxeronlle Choro polo molido. De verdad, eso que algunha mente que salía eso gracioso. Outros porque comían, e a onde iban eran moi carotas, puxeronlle caras de pau. E dixías por eso, dixo eu. E así todos, así máis ou menos. E vos tiñades algún? Nos éramos os bujías. Polo mecánico, non? Non, eso xa de miña abuela. Ah, sí. Eu sempre dixen, porque chamaban a miña abuela señora Teresa Bujía.
Dixo, eu, será porque foi a primeira que tuvo bombillas. Dixo eu, dixo eu, porque bujía, non sei de que viña. Viñan os barcos da illa de Ons, as barquiñas coas velas, cos homes traían percebes, traían nécora, traían centola, traían pulpo, a tarde. E cando viñan, a tarde unha señora ali xa vendíalle, e nos, a miña nai compraba, e xa íbamos a vendelo polas fondas. Tiña vida, porque as tabernas viñalle moita xente, porque eran marisqueo sobre todo, e entonces había vida, os mariñeiros iban a tomar as chiquitas as tardes, había aquela toda a vida, né? Os mariñeiros arreglando tamén e secando o aparello, falando tres ali, ou así, había moita vida, que hoxe están todo o mundo metido nas casas, e hoxe non, parece un barrio que está medio morto.